Ben, moi bo día. Damos comezo a esta sesión plenaria, en todo caso xustificando a ausencia tanto de Evaristo Ben como de María Rozas, que por distintas cuestións non poden estar hoxe, non poden asistir hoxe á sesión plenaria, e pasaríamos ao punto número 1, da Alcaldía, determinación dos días festivos locais para o ano 2025. Por acordo da Xunta de Portavoces, esta cuestión vai ser votada únicamente sen sometela a debate. Cando queira, señor secretario. Determinación dos días festivos locais para o ano 2025. Votos a favor. Unanimidade. Pasaríamos ao punto segundo, tamén por acordo da Xunta de Portavoces, tamén se sometería a votación sin debate previo o nomeamento de 3 representantes veciñais do ámbito urbano ao Consello de Relacións Veciñais. Nomeamento de 3 representantes veciñais do ámbito urbano ao Consello de Relacións Veciñais. Votos a favor. Unanimidade tamén. O punto 3 tamén sería sen debate, a aprobación do expediente de modificación da base 18ª das bases de execución do Orzamento 2024 baixo a codificación 2024 mod BO01, incluindo unha nova aplicación ampliable do 6. Cando queira. Sí. Aprobación do expediente de modificación da base 18ª das bases de execución do Orzamento 2024 baixo a codificación 2024/MODBEO/01, incluindo unha nova aplicación ampliable do 6. Votos a favor. Unanimidade. Pasaríamos a punto 4, que tamén, pois, xa lle dá lectura ao secretario, pois tamén sería sen debate, tamén por acordo da Xunta de Portavoces. Punto 4. Aprobación do expediente suplemento de crédito 2024/suple/05 de importe 688.277 euros e 87 céntimos, financiado con baixas por anulación para habilitar o crédito necesario que posibilite a licitación dun contrato de suministro de 2 vehículos equipados para o servizo de extinción de incendios e salvamento. Votos a favor. Unanimidade. Pasaríamos daquela ao primeiro punto de debate, o punto 5, a aprobación de expediente de crédito extraordinario 2024 CREX 06 de importe de 141.946,01 euros e de suplemento de crédito 2024 suple 06 de importe de 169.141,66 euros, financiados con baixas por anulación para atender necesidades de tráfico. Ten a palabra o señor Duro, cando queira. Gracias, alcaldesa. Efectivamente, son dous expedientes de crédito distintos. O primeiro é para suministrar a empresa de transporte público municipal dun vehículo guindastre en sustitución de outro que xa leva funcionando desde o ano 2012, e máis un vehículo dos de vixiancia de aparcamento que tamén leva funcionando desde o ano 2004. Se considera urxente porque realmente os vehículos están xa moi desgastados e contribuirá a dar un mellor servicio. E outro suplemento de crédito que está por aprobar é para suplementar o orzamento da xestión das multas, que nese proceso de avaliar como imos xestionar o servicio, pois se alongou máis do que debera, entón necesitamos suplementar porque non estaba previsto tanto tempo. Gracias. Moitas gracias. Bueno, bo día a todas e a todos. Como acaba de dicir o concelleiro Xanduro, sométese a consideración do Pleno neste punto 2 modificativos de crédito financiados en ambos os casos por baixas por anulación do orzamento. Por un lado, un crédito extraordinario de 141.946 euros para facer fronte á chega a unha tusa para a compra dun vehículo de guindastre e 2 furgonetas eléctricas de control. Nada que decir sobre este punto, xa que queda totalmente acreditado no expediente a necesidade de proceder a
compra dos mesmos á vista do estado da situación dos guindastres e dos vehículos de control da zona verde. Pero, por outro lado, tamén se somete á consideración deste pleno un suplemento de crédito de 169.141,64 para dar continuidade á prestación do servicio de xestión dos expedientes sancionadores por infraccións contra a normativa de tráfico, o comunmente coñecido como expediente de xestión de multas. Sobre este punto, desde o Grupo Socialista manifestamos un dato que é evidente, que o equipo de goberno se lle está atragantando máis do desexable un dos puntos estrela do seu acordo de goberno, a municipalización dos servicios municipais. Aínda que públicamente non confirmaron nada, non dixeron nada, descartaron xa a municipalización do Centro de Atención ao Usuario. Parece tamén que descartan tamén a municipalización do servicio de limpeza de instalacións municipais e sobre a municipalización do servicio de xestión de multas a piques de cumprirse os 9 meses que se viron o 18 de decembro do ano 2023, precisamente para analizar nese espazo temporal a posibilidade de municipalizar o servizo, nada sabemos. A día de hoxe non temos ningún solo documento, ningún solo informe que avale, que diga algo ao respecto sobre a municipalización e a conveniencia de municipalizar este servizo. Desde o Grupo Socialista vamos a votar a favor desta modificación orzamentaria, vamos a votar a favor dos dous puntos desta modificación orzamentaria. Básicamente, sobre todo en relación co segundo punto, porque somos do refrán, somos da teoría de que o que ben funciona, mellor non tocalo. E, sobre todo, porque o Concello de Santiago de Compostela ten moita marxe de mellora nos servicios que presta xa directamente, como para estar cargando a frágil estrutura municipal, neste caso a través da empresa pública de Tusa, demais servicios a prestar de xeito directo, sobre todo a vista da experiencia da municipalización que tivemos da grúa e da hora. E non é que o digamos nós, non é que o diga o Grupo Socialista, é que dos propios informes que se incorporan ao expediente da modificación orzamentaria se pon de manifiesto a insuficiencia de medios. En efecto, no propio informe, nun dos informes do Departamento de Tráfico, se indica que a insuficiencia de medios materiais e humanos deste Concello fan necesario contar cunha colaboración externa para a xestión e tramitación dos expedientes sancionadores por infraccións contra a normativa de tráfico vial urbano deste Concello e das ordenanzas municipais. Pouco máis que decir ao respecto. Vamos a votar a favor destos modificativos de crédito, solicitándolles ao Goberno municipal que deixen de perder o tempo, que se centren no realmente importante, porque só así conseguirán que a maquinaria municipal, os servicios municipais que xa prestamos, directamente se presten coa máxima eficacia e eficiencia. Grazas, señora Val, polo Partido Popular. Señor Villa, cando queira. Moi bo día. Brevemente, pois no punto 5, tal como veñemos falando ata agora mesmo, pois propón a modificación de crédito de eses máis de 311.000 euros para, cito textualmente, atender necesidades de tráfico. E isto lévase a preguntar aún cales son as prioridades que o Goberno pode ter ou non pode ter, en este caso, pois, tendo en conta que é unha modificación de crédito con máis razón, non? Cales son esas necesidades? Pois a adquisición deses 6 vehículos, 2 coches, 2 grúas e 2 furgonetas. En resumo, para que son? Pois para multar realmente o servizo que están a prestar neste momento. O caso é que é un trámite lóxico, non? Tamén é certo que os vehículos pois deben de ser reemplazados porque teñen unha vida útil e co paso dos anos pois isto ten sentido. Pero, por outra banda, pregunto, é máis urxente gastar estes 311.000 euros en comprar vehículos novos para multar ou co problema que temos enriba da mesa, co transporte público, aplicalos, xa que estamos a falar, ademais de Tusa, neses autobuses que a día de hoxe sabemos que están circulando neste verán con problemas, con erros nos aires acondicionados, etc. E temos un artículo de prensa que nos relata todo o que está a pasar? Pois eu creo que vostedes, polo menos o BNG, non o ten claro, e pregúntolle se teñen a conciencia tranquila, porque a afirmación lida en prensa que se estaba a indicar anteriormente non deixa de ser preocupante e demoledora, ¿no? E cito textualmente: los autobuseros de Santiago se revelan ante el mal estado de la flota, é moi perigoso. Por lo tanto, tomen nota. Polo tanto, bueno, pois nada, simplemente reiterar iso. Cal é a prioridade que ten o Goberno nacionalista? Se reemplazar
vehículos para continuar sangrando a multas aos composteláns ou arranxar autobuses que a diario transportan a milleiros de persoas. E por todo isto, pois manifestamos que, por un exercicio de responsabilidade cos veciños e veciñas, imos a votar en contra desta modificación de crédito. E continuamos advertindo que pasará algo grave. Ese día o Partido Popular, dende logo, eximirase de responsabilidades e por aquel entón non aceptaremos que nos digan que o estamos a aproveitar políticamente, porque son meses e anos advertindo de que estamos xogando con lume. Grazas, señor Villa. Tempo para a réplica para o señor Duro, cando queira. Gracias, alcaldesa. Estimada Marta, fala de que non saben, fala de que non teñen informes, fala de que non se debaten datos, non se fala, nunca se falou de municipalización. Hai que diferenciar a asistencia técnica para a xestión de multas non é unha concesión administrativa, é un contrato de servicios que se fai cunha empresa, así que realmente non estamos remunicipalizando nada, simplemente pois remata un contrato e tendo un medio disponible como temos que é Tusa, pois facemos ou pretendemos facer un encargo a medio propio. En todo este proceso saben ben, tanto vostedes como o PP, que o único que realmente sí que manifestou rotundamente a súa postura, e hai o que agradecer, non houve tal, sempre foi non, e acepto como tal, non o comparto, pero acepto. Pero no seu caso saben que o primeiro paso, que para facer este procedimento é unha modificación estatuaria, que ten que facer o Consello de Administración de Tusa, no que todos estamos representados. Levamos este tema 2 veces ao Consello de Administración, as 2 veces se abstiveron dicindo que faltaban informes, faltaban datos. Teñen informes sobre a contratación de persoal sobre a mesa, teñen informes económicos elaborados por Tusa sobre a mesa, non lles valen. Xa lle anuncio agora que encargamos un novo informe a unha empresa externa para que vostede quede máis tranquilo e podan decidir se votan sí ou votan non. E saímos da abstención, que é o que está ahora mismo empantanando este proceso. E o respecto do Partido Popular, pois, a súa intervención, pois, como sempre, é un batiburrillo de confusión co que nos teñen, pois, compramos ferramentas para multar? No, compramos ferramentas para xestionar mobilidade na cidade. Os semáforos sirven para multar, señor Villa? Os semáforos sirven para multar? Pois podes multar se te saltas un semáforo, o semáforo está aí. Se vostede cumple as normas, non se preocupe que non vai ter absolutamente ningún problemas de multa. Logo, claro, vente no paquete os autobuses, porque leo un artigo en Empresa, ou leron yo, donde o comité de empresa de Tralusa denuncia que a súa empresa ten autobuses que non cumplen as condicións. A súa empresa. Se lees artigo e ten a capacidade de comprensión ao ler o artigo, ve que se dirixe a Tralusa, non se dirixe ao Concello. Entón, cando explicas cosas, explicas ben, explicas con sentido e explica para que calqueira poda entender do que está falando. Tralusa está sendo inspeccionada, Tralusa está sendo emitindo os informes ao tema, e o Comité de Empresa de Tralusa dirixe as súas queixas á súa empresa, que non é o Concello, que é a propietaria dos autobuses, que tampouco é o Concello. Gracias. Grazas, señor Duro. Señora Abal, cando queira. Moitas gracias. Bueno, moi brevemente, como viñamos dicindo, sí que vamos a votar a favor destes modificativos de crédito polas razóns que expuxemos, e en relación co tema da municipalización non é un concepto que empregue o Grupo Socialista, senón que é un concepto que emprega habitualmente o equipo de goberno, cando na práctica realmente o que está a ocurrir non é unha municipalización en sentido estricto, senón é un encargo a medios propios, é dicir, engordar a administración a xa precaria, a administración pública e institucional. Nos realmente necesitamos, evidentemente, ver a viabilidade da operación, porque temos o recente antecedente da municipalización da grúa e da hora. Que provocou a municipalización da grúa e da hora? Déficit constante na empresa pública. Que supón eso para o Concello de Santiago de Compostela? Ter que meter pasta para poder equilibrar ese déficit constante que se produce a consecuencia da municipalización da grúa e da hora, con lo cual o Grupo Socialista ten que actuar con responsabilidade, e solo cando vexamos que, tendo en conta que, como xa dixemos anteriormente, para nós non é unha prioridade de actuación, porque existen outras marxes de mellora nos servicios que presta directamente o Concello, nos servicios que prestan as empresas públicas, pero cando se nos achegue un informe no que realmente poidamos ver a viabilidade a longo prazo da operación, é cando realmente nos poderemos pronunciar a favor. Nada máis que decir. Grazas, señora Abal. Señor Villa.
Señor Duro, yo no le falté al respeto en ningún momento. Por lo tanto, venga un poquito más relajado al pleno, porque faltar al respeto a los compañeros creo que non procede. Bien. Dito iso, bueno, pois se vostede chamalle a multar, xestionar a mobilidade, ben, chámelle como queira, pode chamarlle X tamén. A responsabilidade súa como concelleiro de transporte é velar porque un servicio público funcione correctamente. Por lo tanto, o único que está aquí facendo interpretacións sobre de quen é a responsabilidade de que os autobuses estén no estado nos que están é vostede, non son eu. Si, falan os traballadores, correcto, están expoñendo unha situación que está a ocorrer e que é coñecida por toda a cidade. Están falando, efectivamente, que todos os males son as faltas de mantemento e a súa responsabilidade. A súa é comprobar que a empresa está cumprindo o que debe cumprir. E se vostede ten sospeitas de que non está a cumprir, contrate unha auditoría, como xa fixo, e comprobe se realmente hai un mantemento ou non o hai. Non me faga así coa man, porque a auditoría que vostede contratou no seu momento, xa falamos dela, e a auditoría, en fin, viu a decirnos o que todos xa sabíamos, que tiñamos sacar un contrato, que non o estado da flota non era bo. Houbo algunha reacción para mellorar ese estado da flota? Xa lle dixen nunha ocasión que o contrato vai chegar tarde. Estamos poñendo en risco aos que usuarios que día a día e son milleiros empregan o transporte público. Temos moitísimos exemplos en riba da mesa. A semana pasada estaba eu con vostede nunha comisión neste concello, no Salón de Alado, mentres na Praza de Galicia había un autobús que aí sí que houve un problema coa mobilidade, coa xestión da mobilidade. O problema o provocan os propios autobuses, o problema da mobilidade. E ali estaba. E así vamos, día tras día. E a xente están pregando con estas temperaturas sen que funcionen aires, caéndolle as pezas, etc, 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 etc. Por lo tanto, repito, non falte respeto, sexa un poquinho máis humilde e fágase ver o que ten no seu departamento, que ten moito para ver e para analizar. Grazas, señor Villa. Pasamos a votación, cando queira, señor secretario. Aprobación do expediente de crédito extraordinario 2024/CREX/06 de importe 141.946 euros e un céntimo e de suplemento de crédito 2024/suple/06 de importe 169.141 euros e 66 céntimos financiados con baixas por anulación para atender necesidades de tráfico. Votos a favor. Grupos municipais BNG, Compostela Aberta e Socialista, votos en contra. Grupo municipal do Partido Popular, abstencións, non hai, apróbase. Pasamos daquela ao punto seguinte, que é a aprobación de expediente de crédito extraordinario 2024 CREX 07 de importe 5.442.175,22 euros e de suplemento de crédito 2024 suple 07 de importe 1.338.823,60 euros financiado con remanente líquidos de tesourería de 2023. Na Xunta de Portavoces, dada a importancia deste punto, acordamos, por un lado, duplicar o tempo para as intervencións, de tal maneira que haberá 10 minutos na primeira quenda e 6 minutos na segunda quenda por cada grupo político, e tamén acordamos que a votación se realizará por puntos, en bloques de 5 puntos, que logo xa comentaremos xustamente no momento da votación. Hai tamén unha emenda presentada polo Partido Socialista a este punto. Comezamos as intervencións polo concelleiro de Facenda, señor César Candoqueira. Obrigado, señora presidenta. Bon día a todos e a todas. Traemos a este pleno este expediente para financiar determinados gastos e investimentos que, como establece a normativa, deben ter carácter específico e determinado, non podendo demorarse para o exercicio seguinte. Tamén debe cumprirse a premisa de inexistencia ou insuficiencia de saldo de crédito na aplicación correspondente. Trátase dunha proposta de dotación de fondos a través dos remanentes realista. Non se fan brindis ao sol dedicando cantidades a obras de imposible realización no tempo. A nosa pretensión é que se executen actuacións urxentes que melloren a seguranza, a accesibilidade, resolvan problemas de inundacións ou reparen o estado de espazos públicos, entre outras. Todos os gastos e investimentos que aparecen no expediente de crédito extraordinario de suplemento de crédito cumpren estas premisas e van permitir avanzar nas liñas de actuación
que este Concello precisa e que son obxectivos deste Goberno, mellorar o benestar da veciñanza e a xestión municipal. Saltan tamén débedas que condicionan os orzamentos futuros, utilizando o remanente de tesouraría para facer fronte ás mesmas, como son os 2.570.636,54 euros destinados a contenciosos interpostos por Viacua, reclamando o incremento de tarifas durante os anos 2019 e 2020, os sobrecustos das novas instalacións entre os anos 2016 a 2020 e da fase terceira da depuradora da Silvouta entre os anos 2018 a 2020, tentando desta maneira reducir os xuros xerados por estas cuantías acrescentados ao longo do tempo. Tamén, dentro deste expediente de crédito extraordinario, vai unha partida para avanzar no sistema de xestión do ciclo integral da auga a través dun convenio interadministrativo a asinar coa Cátedra da Auga da Universidade da Coruña. O crédito extraordinario tamén servirá para financiar diversas obras, mantementos e reparacións en diferentes lugares do Concello, como son os pasos peonís elevados, o acondicionamento das parcelas dotacionais próximas aos CEIPs Ramón Cabanillas e Quiroga Palacios, a reparación de muros tradicionais, o pintado de bancos e da varanda do aparcadoiro do Estadio Vero Moquete, ou a rexeneración asfáltica en diversos lugares. Dedicamos fondos a resolver compromisos pendentes como os incentivos de xubilación do persoal que o orzamento prorrogado do ano anterior non permitiu pagar. Resolvemos necesidades como combustível, telefonía, equipas informáticas para centros socioculturais do rural, necesidades do refuxio de Bando, ventás e portas para o centro de Verdía, acondicionamento do centro Xove ou da Casa das Máquinas, planos de autoprotección das instalacións deportivas. A máis importante, unha aplicación informática que resolva a incompatibilidade entre o sistema de xestión de expedientes e o sistema de contabilidade e que permita mellorar o funcionamento da administración electrónica, moi necesitada de solucións. Financiamos asistencias técnicas para procesos tamén de mellora, a liquidación de Xade, unha ordenanza para deportes, o control da lexionela e proxectos para a remodelación de infraestructuras deportivas. E dedicamos algúns recursos a proxectos que Compostela merece, como son os dunhas festas de Nadal á altura do que agarda a nosa veciñanza. Tamén o xérmolo dun parque de vivenda pública de titularidade municipal en aluguer a través de fondos para a adquisición dun inmóvel que posteriormente se poida rehabilitar para ese fin. A nosa proposta incluía xa unha opción concreta, un edificio na Praza de Mazadelos, anexo á única porta da muralla que permanece, que pensamos, que ten unha singularidade que xustificaría a súa adquisición directa, pola súa situación e porque é o único inmóvel da cidade que permite o acceso ao adarve do único arco da cerca medieval que se conserva. Esta posibilidade facilitaría a execución dos fondos dentro do prazo deste ano. En todo caso, entendemos que a emenda formulada polo Grupo Socialista non impide esta ou outras opcións e que é noutro momento no que do procedimento cando se teñen que concretar, polo que imos aceptala. Desta maneira, agardamos o apoio maioritario deste Pleno para a aprobación deste expediente de crédito extraordinario e de suplemento de crédito. Obrigado. Obrigada polo Partido Socialista. Señora Abal, cando queira. Bueno, gracias, alcaldesa. A verdade é que estamos ante un expediente de modificación orzamentaria que, en certo modo, é bastante preocupante. En primeiro lugar, porque pon de manifesto o expediente que, unha vez máis, van moi tarde. Estamos a 31 de xullo e, con sorte, as modificacións orzamentarias que se están elevando hoxe a consideración do Pleno entrarán en vigor a mediados de agosto. Isto é, con pouco máis de 4 meses para a súa execución e con mes de agosto no que se ralentiza a maquinaria municipal
municipal de por medio. A consecuencia inmediata disto é que dos máis de 6,8 millóns de euros que se están elevando a día de hoxe á consideración do Pleno, solo o 9,16% se destina a obra pública. En concreto, solo se destina a obra pública a cantidade de pouco máis de 620.000 euros. No ano 2020, na aplicación do remanente líquido de tesorería, este equipo de goberno, bueno, o anterior equipo de goberno, disculpade, elevou a consideración do Pleno máis de 4,5 millóns de euros para a execución de obra pública que, por certo, está executada na súa totalidade. E o certo é que somos conscientes de que destinan tan pouca cantidade non porque queiran ou de porque non é que o Concello ou de porque non é porque no Concello non existan outras necesidades, sino porque basicamente non lles dá tempo, porque non poderían garantir que a finais do ano 2024 os créditos quedasen cando menos comprometido, o que lles permitiría no ano 2025 continuar as actuacións e financialas de ser o caso con cargo a remanente líquido de tesourería do ano 2024. Pero, evidentemente, con pouco máis de 4 meses para executar os remanentes, é totalmente inviable que financien obras de maior calado pese, insisto, as importantes necesidades da cidade. Desde o Grupo Socialista somos conscientes disto, polo que fomos prudentes á hora de propoñer actuacións. Neste sentido, e a pesar de que van moi tarde, vemos positivamente que se incorporen neste modificativo de crédito actuacións tan demandadas pola cidadanía e propostas polo Grupo Socialista, como o arranxo do Parque de Alexandre Bóveda, o acondicionamento das parcelas de Ramón Cabanillas, de Quiroga Palacios, a rehabilitación do muro de Cotía, a ampliación e cuberta do Parque Infantil da Rúa de Lisboa, a mellora do Parque Infantil da Rúa de Fontiñas ou a rexeneración asfáltica do Rial de Conxo, da Rúa Churrunchao e do Piñeiro. En segundo lugar, tamén neste expediente se pon de manifesto o absoluto inmobilismo do equipo de goberno en dous dos grandes temas da cidade, en dous dos grandes temas do Concello. Por un lado, a xestión do servicio de abastecamento e saneamento e, por outro lado, a política de vivenda. Sobre o servicio de abastecemento e saneamento, a duración prevista do contrato, como sabemos, acabou o 1 de maio de 2019, ditándose en abril dese mesmo ano unha orden de continuidade da prestación do servicio, a tratarse un dos servicios esenciais para a comunidade. Pero o certo é que as evidencias, as consecuencias de ter este servicio en precario son evidentes desde dous importantísimos puntos de vista. Por un lado, desde un punto de vista económico, consecuencias que se poñen de manifesto no expediente que se somete á consideración do Pleno e que derivan de aspectos como non a actualización de tarifas, cando había que facelo no ano 2012, ou a incorporación de novas instalacións de saneamento ou contratos sen seguir os trámites preceptivos exixibles. Pero tamén, e isto é se cabe máis importante, son evidentes desde o punto de vista do funcionamento do servicio, da prestación do servicio público á cidadanía, que se cabe, insisto, o máis importante. A principios deste mes tiñamos coñecemento da preocupante avería que se produciu na tubería do depósito das Cancelas, pero non só, todos os que estamos aquí presentes somos conscientes da necesidade de resolver o problema do saneamento no Concello, da necesidade de cumprir co rural, de levar o saneamento e abastecemento a aqueles puntos do noso Concello onde faltan, da necesidade de proceder á renovación, á sustitución da precaria rede existente. E que fai o Goberno municipal un ano despois de estar gobernando? Pois aínda habilita crédito a día de hoxe para contratar un estudio sobre o ciclo integral da auga. E isto, a pesar de que as necesidades están claras e están ben definidas, tal e como quedou de manifesto nos traballos que executamos na súa integridade durante o anterior mandato e que cifraron as necesidades de investimento do Concello en preto de 100 millóns de euros. Que decir sobre a política de vivenda? Pois máis sobre o mismo, que empezan a casa polo tellado. Non lle sería mellor concluir o proceso de constitución da empresa pública de Movisa que tan bons resultados, por certo, en materia de política de vivenda deu no pasado. O pasado mes de abril procedíase á creación dunha comisión especial cos integrantes de todas as formacións políticas e técnicos do Concello das distintas áreas municipais para comezar a traballar na definición do obxecto, pero non sabemos
Nada máis, nada máis. E o que se lles ocorre a día de hoxe é propoñer a compra dunha casa na Praza de Mazarelos en base a un superior interese municipal, que é a propiedade do arco, que despois resulta que na práctica non existe, porque o arco xa é público. E, ademais, como se pon de manifesto, que o Concello realiza habitualmente as necesarias labores de limpeza, mantemento e conservación do arco. Como viñemos anunciando estes días, a singularidade na que se basea tal adquisición non queda clara para nada, claramente xustificada no expediente. Non obstante, como si estamos a favor de que no casco histórico se habiliten inmobles e que ditos inmobles se destinen a vivenda pública, é polo que facemos unha emenda a este punto co obxectivo de que a partida xa non se vincule directamente á compra a adquisición dunha única vivenda, senón que sexa unha partida xenérica para adquirir bens inmobles dentro do casco histórico para o uso como vivenda pública. Corresponde ao Goberno estudar ben se é legal facer a adquisición directa, que, insisto, nos entendemos que non existe tal singularidade e no expediente, dende logo, non se incorporan documentos que acrediten tan singularidade. Pero tamén lle corresponde estudar se hoxe non hai mellores alternativas dentro do casco histórico para invertir en inmobles que dean unha mellor oferta como vivenda pública. En terceiro lugar, este expediente tamén pon de manifesto que a xestión do día a día, o traballo que non se ve, a verdade é que se lles está atragantando, porque xa teñen 2 expedientes máis que incluir no plan de contratación. A ineficiente xestión, a súa ineficiente xestión provocou que 2 contratos de trato sucesivo, 2 dos moitos contratos que o anterior equipo de goberno deixou en funcionamento, deixou en regra, entraran en precario. Básicamente porque non teñen ou non tiñan digno expediente crédito axeitado e suficiente para facer a prórroga en prazo destes 2 contratos. Trátase do contrato de mantemento de instalacións municipais, de instalacións eléctricas municipais, disculpade, e por outro lado o contrato de suministro de combustible líquido de combustible para os vehículos do parque móvil do Concello, cuya regularización, a verdade, levou bastante traballo. E a verdade é que dentro do Grupo Socialista nos preguntamos, de verdade, en todo o orzamento municipal non tiñan a cantidade de 218.000 euros para facer unha transferencia de crédito en tempo e forma para poder prorrogar os contratos? De verdade que non. Realmente que nos costa creelo, nos costa creelo. Neste sentido, xa saben vostedes que fai 2 semanas solicitamos un estado de execución do orzamento por centros xestores con máximo nivel de detalle para ver de algún modo o que está a pasar. E o resultado, como xa dixemos, desta ineficiente xestión municipal é que teñen 2 contratos de trato sucesivo para incorporar o seu plan de contratación, que, por certo, un plan de contratación que a 30 de xullo do ano 2024, é dicir, a día de onte, teñen licitado solo o 3,78%, solo o 3,78%. E tamén se lles está atragantando día a día na xestión porque están suplementando partidas que xa tiveron consignación orzamentaria. Estamos a falar da partida de estudos técnicos de deportes, que están suplementando con 150.000 euros para estudos vinculados a políticas, a temas de deporte. E insisto, nesta partida xa se había habilitado crédito axeitado e suficiente. Realmente nos preguntamos que pasou con este crédito. Bueno, creo que nos podemos aventurar o que pasou con este crédito, que como vincula coa bolsa de festas, pois a área de festas realmente directamente gastou todo o crédito consignado para deportes e, en consecuencia, pois necesitan suplementar para repoñer o que gastaron pois debido á súa ineficiente xestión. E por último, e isto non é menos importante, hai que poñer tamén o foco no modificativo de crédito de festas. Miren, nós, dende o Grupo Socialista, non vamos a tirar de demagoxia, porque a demagoxia, igual que a mentira, ten as patas moi cortas. Si consideramos que o orzamento de festas debe ser incrementado. Dende logo que si están vostedes planteando un suplemento de crédito de preto de 1 millón de euros vinculados a actividades para as festas de Nadal. E nos parece necesario, porque dende logo que o Concello de Santiago de Compostela, ca súa extensión, merece que en todos os seus puntos se poidan disfrutar do Nadal, dunha iluminación de Nadal decente, dunhas festas de Nadal como se merece. Pero a pregunta é, quíteme da segunda intervención, por favor, alcaldesa. A pregunta é, por que non consignaron este crédito no orzamento? Por que non consignaron, tendo en conta as necesidades que había? Nós realmente tiñamos que apañar
co que tiñamos as cousas como son e facíamos modificativos de crédito, é verdade, mediante transferencia de outras áreas de gasto, que dende logo nunca chegaba a cifra de 1 millón de euros. Pero por que non consignaron? Pois voulle dicir en certo modo por que non consignaron. Porque os ingresos correntes non chegan para financiar ou non eran suficientes para financiar os gastos correntes do Concello, a pesar de que este ano, insisto, tuveron unha liquidación positiva do Estado de 7 millóns de euros no ano 2021 que lles permitiu pechar o orzamento. Pero, sin embargo, e sabendo a situación de tensión que se vive en relación con ingresos, gastos correntes, recentemente coñecíamos un acordo do equipo de goberno de bonificar nada máis e nada menos a Xunta de Galicia o IBI para a construción do parque clínico. É dicir, o IBI, estáse bonificando o IBI, perdendo ingresos municipais, a pesar de que sabemos que os ingresos correntes do Concello non serven para financiar, os gastos non chegan, van a resultar insuficientes, porque encima os servicios encarécense, van a resultar insuficientes para financiar os gastos correntes. E esta é a política económica que vostedes están a levar a cabo, a xestión económica e orzamentaria que vostedes están a levar a cabo. Nada máis. Grazas, descontarei o minuto e medio da seguinte intervención. Ten a palabra a continuación o Partido Popular, señora Ferreiro, cando queira. Pois ben, bo día a todos e a todas. En primer lugar, dicir que a existencia destes remanentes é unha mala nova, xa que implica unha deficiente execución orzamentaria que ten como consecuencia, entre outras, o retraso no pagamento das facturas aos proveedores. Por certo, teño que felicitalos neste sentido porque xa temos un novo dato publicado no mes de maio. O período medio de pago de facturas no mes de maio foi de 92,10 días, o máis alto dende que gobernan, frente aos 67,85 días do mes de abril, e con case 18 millóns de euros de débeda. En segundo lugar, o Goberno municipal non trasladou ao noso grupo as liñas concretas do uso destes remanentes, como fixo co Grupo Socialista, que entendemos que son os seus socios. Mesmo saiu en prensa algunha actuación que se vai a realizar e que non aparece na documentación achegada, pero non nos importa, porque xa dixemos no seu día que estes non eran os nosos orzamentos e, polo tanto, tampouco son as nosas prioridades. Recordo que o día que se aprobaron os orzamentos, se dixo que estes orzamentos do ano 2024 eran os máis altos da historia do Concello, que se incrementaban o rural, o cultural, o social, o deportivo. Que casualidade, xustos eidos que son obxecto de incremento con estes remanentes e que na maioría dos casos se xustifica acudir a este recurso porque se esgotou o crédito previsto ou o que ven a ser o mesmo, que non se conta con crédito suficiente nestes orzamentos tan completos. Vou a ir, analizando cada un dos puntos obxecto de votación. Con respecto ao punto 1, que é a compra do edificio situado na Rúa de Mazarelos, na documentación presentada non se xustifica a súa adquisición directa, non consta un estudio de mercado, ningún informe de taxación do inmoble que se deduzca que é a mellor opción. A única xustificación de compra é a súa singularidade, segundo se di no informe, que dende a casa se acceda á porta de Mazarelos, única porta da antigua muralla que se conservou. E, por outra parte, tampouco se xustifica a finalidade que se vai a destinar o inmoble e que ampare a conveniencia da adquisición. Fálase de varias posibilidades: vivenda, asistencial, sociocultural, administración pública e cultural. Non hai ningún informe técnico que avale, por un lado, a viabilidade do seu uso, tendo en conta as características do edificio, nin tampouco que o prezo se corresponda co de mercado, simplemente se menciona pola propiedade que se atopa dentro dos prezos de mercado. É dicir, non se acredita a finalidade, a necesidade ou conveniencia da adquisición e as causas polas que se recorre ao procedimento de adquisición directa, tal e como establecen os artigos 67 e 80 da Lei de Patrimonio da Comunidade Autónoma de Galicia. En canto a emenda presentada polo Grupo Socialista, que máis que unha emenda é unha alternativa, xa que cambia o obxecto, agora ten un carácter máis xenérico, e xa se trata de buscar dun inmoble e recurrirase ou ben a súa compra a través da adquisición directa ou ben a través de un procedimento de concorrencia. Neste sentido, como xa dixemos antes, na medida en que non son os nosos orzamentos, imos a absternos con respecto a este punto. Con respecto ao punto 2,
Pois a falta de crédito ponse de manifesto en todas estas actuacións ás que se vai a dar uso con estos remanentes. Con respecto ás actuacións urxentes nos parques infantís, na documentación non se describen as actuacións a realizar, se ve pola prensa, sabemos que se vai a actuar no Parque da Rúa Lisboa e no da Rúa Fontiñas. Por certo, foron xa reclamacións que fixo este grupo municipal ao longo deste tempo de goberno, no sentido de que sí que era unha necesidade a reparación dos parques infantís da cidade de Santiago de Compostela. Así que agradeceríamos se nos poden concretar máis estas actuacións, xa que na documentación non se achegan os parques infantís que van a ser obxecto de estas reparacións urxentes. Con respecto ao punto 3, a falta de crédito tamén se reflicte nas necesidades do ámbito deportivo. Ao falar nas memorias da inexistencia de crédito para atender estes gastos, falamos de 275.000 euros. Neste punto tamén é considerable o gasto de máis de 2,5 millóns de euros que se lle vai a ter que pagar a Viacua polos recursos contenciosos. Unha mágoa que non se houvese pagado no seu momento porque agora a maiores hai que pagar os intereses. Tamén unha mágoa que non se tramitasen antes os incentivos á xubilación para que o interventor non os tivese que devolver e que nos aforraría un custo para este ano de 540.000 euros. Por outra parte, con respecto á licitación da aplicación informática de contabilidade, esperemos que se consiga licitar. Trátase dun proxecto moi importante para o Concello, valorado en case 1 millón de euros. O que sí que nos chama moitísima atención é que vayan a financiar con remanentes de tesorería servicios estructurais e básicos de funcionamento. Tendo en conta a época do ano en que estamos e os prazos dos procedementos de contratación, dicir que xa van moi axustados, a ver se consiguen non perder o crédito. Con respecto ao punto 4, igual que decía a miña compañeira do Grupo Socialista, síguese poñendo en evidencia a planificación contractual cos contratos de servicio de mantemento das instalacións eléctricas dos edificios municipais do Concello de Santiago, así como co contrato para a suministración de combustible, pagamento de peaxes de autoestrada, suministración de material de mantemento básico dos vehículos do Parque Móvil do Concello de Santiago. Segundo consta no informe, en relación co primeiro contrato, o contrato con vixencia dende o 29 de xullo de 2022 ata o 28 de xullo deste ano e con posibilidade de prórroga, non se dotou de crédito suficiente nesta anualidade, polo que se lle deben 3 facturas deste ano, é dicir, olvidáronse de facer o reaxuste ou de ampliar o crédito e o que é máis grave, non se puido prorrogar porque o crédito destinado para este fin no orzamento municipal destinouse a pagar facturas de consumo eléctrico. En fin, todo un despropósito. Non se dotan de soporte económico estes contratos e o crédito utilízase para outras finalidades. E, como consecuencia, non se poden prorrogar os contratos. O mesmo ocorre co seguinte contrato. Xa non vou a repetilo, pero sucede o mesmo. Por outra parte, en canto ao complemento da dotación ao refuxio de Bando, reivindicación tamén feita polo noso grupo municipal con ocasión da aprobación dos orzamentos, é curioso que agora se sexa imprescindible realizar unha achega extraordinaria por parte do Concello de Santiago que permita facer sostibles as prestacións ao refuxio e non no momento da aprobación dos orzamentos. E, por último, con respecto ao punto 5, no ámbito do Departamento de Cultura e Festas, dotado orzamentariamente con case 1,5 millón de euros, incrementase con 732.000 euros. Agora proponse un incremento de case un 50%, sendo no concepto de produción de actividades, iluminación das festas de Nadal e dereitos de autoría, onde máis aumenta, pasando de 228.438 euros con 10 céntimos de orzamento consignado a usar 377.000 euros de remanente, duplicando así o orzamentado. Tal e como consta nas memorias, o desenvolvemento desta programación en datas fixas ao longo do ano exixiu que neste momento xa se realizasen operacións contables por unha cantidade que sobrepasa o crédito inicial das aplicacións. Para completar a programación anual é preciso, polo tanto, dispor de crédito adicional que permita realizar as contratacións para o programa de Nadal. Destaca que a estas alturas deste ano xa non se conte con crédito para esta programación. O mesmo con respecto á programación de dinamización comercial de Nadal.
Nestes momentos, co crédito disponible, non é posible desenvolver accións que ano tras ano se veñen desenvolvendo. Sería preciso complementar o crédito disponible na actualidade, que ronda os 252.000 euros, con 215.000 euros máis que garantan executar mínimamente a mesma programación, case o mesmo importe que orzamentado, o que implica, pois, o que dicía tamén a compañeira do Grupo Socialista, pois unha mala previsión orzamentaria. En fin, remato como empecéi. A existencia de remanentes ten como consecuencia o impago das facturas. Recordo 92,10 días de período medio de pago no mes de maio. E tamén, como dixen ao principio, as actuacións ás que van destinadas aos remanentes poñen de manifesto unha mala previsión orzamentaria ou evidenciar a falla de consignación orzamentaria para atender a estas necesidades. E iso pese a ser os orzamentos máis altos deste Concello. Moitas grazas. Ten a quenda para a réplica o señor César, cando queira. Obrigado de novo. Nada, comezo respondendo a señora Val, que comenta de que vamos tarde. Eles foron máis expelidos e antes das eleccións de 2023 levaron a un pleno en maio pois, unha chea de obras a financiar que realmente sabía todo o mundo que non iban a ser rematadas nese ano, pero o caso era levalas antes das eleccións. Con respecto ao que di de obra pública, pois os remanentes de tesourería non se dedican só a obra pública, pódense dedicar a outros gastos. E a obra pública, como digo, pois o que vai aquí incluídos son obras que temos a idea de acabar neste ano 2024, non como aconteceu en anos anteriores. Con respecto ao inmobilismo que comentaba, vostede dixo que o contrato de servizo de abastecemento de auga finalizou en 2019. Non sei en 2019 quen estaba gobernando e se en 4 anos vostedes non deron regularizado o contrato, agora nos están dicindo a nós que nun ano só o regularicemos. Non. Tamén o tema da actualización de tarifas. Non sei cal dos gobernos anteriores actualizou tarifas. É o primeiro goberno que trae a un pleno unha consignación de remanentes para pagar as reclamacións de Viacua. Reclamacións que, co paso do tempo, están xerando xuros que supoñen cuantías importantes. Anteriormente non se ten feito nada disto, non? Con respecto á empresa municipal de vivenda, o mesmo, o pleno de 2021 aprobou a súa creación e tamén desde 2021 nos levamos gobernando desde xuño de 2023, tamén se puderon ter feito cousas. Canto á singularidade da adquisición da Casa de Mazarelos, pois trátase de un método ou unha posibilidade de axilizar a súa compra, pero como xa dixen na miña intervención anterior, non temos ningún problema en aceptar a emenda e se existen outras posibilidades que se poidan materializar neste tempo, pois teránse conta e levaránse adiante, non? Hai contratos, lóxicamente, que, como decía, pois quedaron sen financiamento, pero moitos tamén, algún deles, pois veñen por causas de non ter feito reanualizacións, como no caso do contrato do suministro de enerxía eléctrica no seu momento, e non foi na nosa época cando se tivo que facer esa reanualización do contrato. Con respecto ao plano de contratación, pois, ben, nos vamos executando na medida que se van licitando eses contratos. Vostedes tamén, pois, no seu momento deixaron sin licitar moitos dos contratos que non lle deu tempo e algúns que supuñan perda de fondos europeos. Con respecto ás festas, como as financiaban vostedes? Pois, porque, lóxicamente, a consignación no orzamento non había para as festas, igual que no noso caso. Con respecto ao híbrido clínico,
Ben, nos aquí destacamos que despois de moitos anos chegamos a un acordo coa Consellería para facilitar unha serie de servizos á cidadanía de Santiago e aos usuarios do clínico que ningún goberno anterior deu conseguido. A bonificación do IBI dos hospitais públicos está recollida na maioría dos concellos deste país. Están recollidos, asinados acordos, e por outra parte, pois esta perda de ingresos pois vaise compensar coa boa xestión tributaria que se está facendo no caso da inspección tributaria, que está recadando máis que en anos anteriores. Tamén é unha das compensacións que terá esta asinatura deste acordo, non? Ben, con respecto a señora Ferreiro, ben, fala da mala xestión no 2014, que foi o último ano completo, donde non sei se decir gobernaron, porque non sei se o verbo ha caído, levaron 4 expedientes de modificación de remanentes ao pleno. E saben para que os levaban? Básicamente, para devolverle os cartos aos bancos. Básicamente, eso é unha boa xestión. E despois, pois, lóxicamente, pois, financiaban proxectos de urbanización para direccións de obra, desfibriladores tamén, que debería de estar no orzamento, non? Para pagar xustiprecios, para pagar liquidacións, etc. Non? Ben, con respecto, hai cousas que xa respondín cando respondía a señora Val con respecto ao inmoble. Parques infantís menciónanse os que se van a reparar, como son o de Fontiñas. Remato o seu tempo, disculpe. Remato... Sobrábame 5 minutos da intervención anterior. Non se pode facer esa acumulación, como ben sabe. Como ben sabe, non pode. Bueno, ten 4 minutos e 30 segundos, señora Abal, estarei atento aos 30 segundos cando queira. Sí, nada, bueno, moi breve. Eu invítolles a que revisen o destino do remanente líquido de tesorería que o anterior equipo de goberno diu os sucesivos remanentes líquidos de tesorería. Poderíalle enumerar importantes obras que foron executadas, pero aconsellolles que en concreto, por exemplo, collan un expediente de remanente líquido de tesorería, por exemplo, que se tramitou no ano 2020. As obras executáronse na súa integridade. Mobilizamos fondos para axudas no ano 2020, 2021 e 2022 como nunca se fixo neste concello, porque tiñamos que axudar o noso tecido productivo. Que pasa? Que estamos en agosto. O orzamento, estes modificativos de crédito entrarán en vigor a mediados de agosto e non poderán chegar a fase D, porque se chegaran a fase D poderían continuar coas súas actuacións e incorporalas o ano que ven financiado con remanente líquido de tesorería como fixemos nós, porque as obras non as executábamos todas na súa integridade na anualidade e sabíamolo, pero había que traballar e había que estar encima dos expedientes, chegar a fase D, chegar a que estuveran adxudicados para poder executalos. Por responsabilidade vamos a votar a favor tras aceptar esa emenda que fixemos sobre o tema da Casa de Mazarelos, pero dende logo iso non quita nin un ápice a todos os puntos de crítica que fixemos na nosa intervención anterior, porque dende logo non é que o digamos nós, é que se pon de manifesto no expediente que vostedes elevaron a consideración do Pleno. O tema da auga, o contrato entrou en vigor, entrou en precario en maio do ano 2019, non estaba gobernando o equipo socialista, non estaba gobernando o Partido Socialista, estaba gobernando con por ser aberta. O equipo socialista, o Partido Socialista, fixo os deberes, fixa o que tiña que facer. En unha situación e pandemia mediante, que eso parece que se nos olvidou, pandemia mediante fixemos os nosos deberes, puxemos en riba da mesa con estudos que teñen, por certo, a súa disposición as necesidades que existen na rede de saneamento e abastecamento do Concello. Insisto, en torno a 100 millóns de euros e nós que, de algún modo, prevíamos executar en 6 anos. A día de hoxe, vostedes están todavía de si municipalizamos, si non municipalizamos o servicio. A verdade, cando realmente é bastante evidente que a execución directa por parte do Concello de obra pública, pois, nos costa, porque a estrutura
estrutura municipal, a verdade, que é precaria, e tardaremos bastante tempo en reforzala, en estabilizada. Por iso, nos lle pedimos que non perdan o tempo, que non perdan a perspectiva, traballen no mellor funcionamento dos servicios que xa prestamos directamente e o resto, empreguen fórmulas que existen e que son maravillosas e que, neste caso, no tema da auga, pois axudaría a axilizar canto antes a necesaria renovación da rede de abastecamento e de saneamento e, sobre todo, tamén a cumprir con esa débeda pendente que temos co rural, que é levar o saneamento e abastecemento aqueles puntos nos que a día de hoxe non existe. Sobre o tema dos contratos, a ver, deixe de poñerse excusas, señor concelleiro de Facenda, os propios expedientes que vostedes se levan a consideración do Pleno dicen que non puideron prorrogalos porque non tiñan crédito. Punto pelota. Esa tipoloxía de contratos financia ou ben porque se agota o crédito ou ben porque expira o prazo de execución. Neste caso, expirou o prazo de execución e non tiñan crédito axeitado e suficiente pois para facer esa necesaria e indispensable prórroga. Sobre o tema do IBI do clínico, eu creo que tenemos moito tempo para falar largo e tendido. O Concello de Santiago non é como o resto dos concellos. O Concello de Santiago non é como o resto dos concellos e a alcaldesa ven reclamando reiteradamente a Xunta de Galicia financiamento porque precisamente o Concello de Santiago non é como o resto dos concellos e, sin embargo, pola calada aprobamos e pactamos unha bonificación do IBI para a construción dun aparcadeiro que é do Sergas, que non é do Concello de Santiago. E, bueno, pois remato. Ten 20 segundos máis, siga. Nada, simplemente que vamos a votar a favor, pero insisto, eso non quita nin un ápice, pois todos os puntos de crítica que puxemos de manifesto e que realmente non é que poñámonos de manifesto, é que se pon de manifesto no expediente que se somete á consideración do Pleno. Grazas, señora Abal. Señora Ferreiro, espero que poña os 6 minutos, cando queira. Bueno, parece que están enfadando os seus socios de goberno, Bueno, nada, moi brevemente tamén, recorden que o importante é executar o orzamento, o grado de execución do orzamento é o que realmente importe, é o que vai a medir a eficiencia do goberno municipal. Denlle celeridade a estas actuacións e recorden que os remanentes só poden utilizarse neste exercicio, co risco de perder o crédito para estas actuacións. Nada máis. Moitas grazas. Ben, antes de proceder á votación, que non sei se manteñen que se vote por puntos, entendo que sí. Siguen mantendo que se vote por puntos, por grupos, ou podemos votar todo conxuntamente? Non, nos tras analizar de algún modo punto por punto, por eso solicitábamos a votación por puntos, porque precisábamos analizar punto por punto e en detalle a documentación, pois pola nosa parte podese votar en bloque. Vale, de acordo. Tamén polo Partido Popular, de acordo. Ben, eu antes de proceder a esa votación quería agradecer ao Partido Socialista o voto a favor. Creo que significa unha responsabilidade política coa veciñanza, estar xustamente á altura desas propostas e, ademais, agradecer as suxestións que fixeron, que melloraban esta proposta e onde coincidían con algunhas das propostas que nós tamén entendíamos que eran fundamentais e noutras con matices que as complementan. Entendo que iso é a lógica, que iso é o que debe de presidir a responsabilidade para poder botar adiante proxectos e cuestións que son importantes para o conxunto da veciñanza. Simplemente, como algunhas matizacións a respecto de algunhas cuestións que se dixeron. A preocupación polo rural é constante deste equipo de goberno e tanto que foi unha das reclamacións que levamos ao presidente da Xunta e, ademais, onde, nese protocolo de colaboración que se fala a respecto do Chus, inclúense 3,5 millóns de euros de compromiso da Xunta de Galicia co rural para que poida haber proxectos de saneamento e de abastecemento. É unha cuestión relevante, entendemos nós, que vai mellorar o noso rural. E a cuestión relativa ao protocolo a respecto do ámbito do Chus, eu quero lembrar que non se cinxiu única e exclusivamente a construir un aparcadoiro, que é necesario, senón tamén a facer un arranxo da humanización e de todos os accesos, e que, por tanto, irá todo en colectivo. Por suposto que nunha negociación as dúas partes perden, as dúas partes gañan, e o que gaña, sobre todo, é a veciñanza de Santiago. E eu creo que o que é importante é salientar que nestes momentos poidamos ter ese acordo. Creo que o conxunto da veciñanza está por ese
por ese labor. Non? E logo, por outra parte, sobre o tema da compra do inmoble, xa dixemos que aceptamos a emenda. En todo caso, nós estamos convencidas da singularidade do edificio de Mazarelos, é algo que dependerá do momento, agora é simplemente a habilitación de crédito, logo farán os informes pertinentes para ver se existe esa singularidade. Estamos convencidas dela, pero o fundamental era ter neste caso un inmoble que se poida destinar a vivenda e que teña un plus, un acrecentamento. O plus e o acrecentamento neste caso é ter esa posibilidade de acceso a Darbe, un edificio absolutamente singular. E xa digo que nos entendemos en todo caso que estas cuestións teñen os seus tempos e que o tempo de dar os expedientes é despois. Non? En canto ao Partido Popular, pois alégrome da coincidencia polo menos de algunhas das cuestións que poñemos, porque entendemos que son boas para o conxunto da veciñanza e, como dicía a señora Ferreiro, xa desde o primeiro momento deixaron claro que estes non eran os seus orzamentos, non, cando foi o debate anterior, pero en todo caso agradecemos o ton construtivo do debate que hai agora e imos a continuar a traballar por este Concello con este importante investimento a partir de agora. Pasamos a votación, señor secretario, cando queira. En primeiro lugar, ao tratarse dunha emenda a unha proposta, compre votar a emenda. Entón, se lles parece, pasamos a votar a emenda. Primeiro, votos a favor. Grupos municipais, Partido Socialista, BNG e Compostela Aberta. Votos en contra da emenda. Abstencións. Grupo Municipal do Partido Popular. CREX 07 de importe 5.442.175 euros e 22 céntimos e de suplemento de crédito 2024 suple 07 de importe 1.338.823 euros e 60 céntimos, financiado con remanente líquido de tesouraría para gastos xerais do ano 2023. Votos a favor. Grupos municipais, BNG, Compostela Aberta e Socialista. Votos en contra. Non hai. Abstencións. Grupo Municipal do Partido Popular. Apróbase a proposta. Pasamos ao punto número 7 da orde do día. Trátase do recoñecemento extrajudicial de créditos por gastos derivados do contrato coa empresa Endesa Energía S.A. Por importe de 81.077,71 euros. Ten a palabra o señor César cando queira. Obrigado de novo. A ver se agora taso millor o tempo. Traese a este pleno o recoñecemento extrajudicial das obrigas derivadas da aprobación de 18 facturas por importe total de 81.077,71 euros. Todas elas emitidas pola empresa Endesa Enerxía, Sociedade Anónima Unipersoal, en concepto de suministración de electricidade ás diferentes instalacións e dependencias municipais do Concello de Santiago correspondentes a diversos períodos do ano 2023. As facturas corresponden a servizos esenciais e imprescindibles realizados durante diferentes períodos, como digo, do ano pasado. Ao ser un servizo realizado no exercicio económico anterior, non pode ser tramitado e pagado con cargo ao exercicio 2024. Por este motivo, unha vez tramitado e fiscalizado o expediente de recoñecemento extrajudicial de crédito, traese a este pleno para a súa aprobación dos gastos. As facturas relacionadas foron presentadas conxuntamente con outras que contiñan períodos de facturación de diferentes exercicios ou correspondentes a dúas prórrogas do contrato de suministración, por canto a empresa tivo que volver a facturar os consumos presentando novas facturas sen que ningunha delas conteña períodos de facturación de 2 ou máis exercicios nin que abranguen períodos de 2 ou máis prórrogas do contrato. Estas mudanzas provocaron que as facturas todas elas correspondentes a exercicios de 2023, a servizos de 2023, foron presentadas durante os primeiros meses de 2024. Polo tanto, deben constituir este expediente de recoñecemento extrajudicial de crédito por corresponder a servizos de exercicios devengados. O servizo prestouse segundo o contrato baseado no acordo marco coa FEM, formalizado a 28 de febreiro de 2020 e que foi prorrogado anualmente, sendo a última prórroga acordada na Xunta de Goberno Local do Concello de Santiago de Compostela na sesión ordinaria e urxente celebrada a 14 de febreiro de 2024, onde se adoptou o seguinte acordo.
prórroga do contrato baseado nun acordo marco para a contratación da suministración de electricidade en alta e baixa tensión a través da central de contratación da FEN desde o 1 de marzo de 2024 até 28 de febreiro de 2025. Tendo en conta todo o anterior, acárdase o apoio maioritario deste pleno para a aprobación deste expediente. Moitas gracias. Grazas, señor César. Polo Partido Socialista, señora Abal, cando queira. Nada, simplemente decir que vamos a votar a favor. Polo Partido Popular, señora Ferreiro. Sí. O pasado mes de xuño, trouxose un expediente de REC tamén de 26 facturas de Endesa por importe de máis de medio millón de euros que comprendían períodos de facturación dende xaneiro de 2023 ata febreiro de 2024 e agora temos outro por importe de 81.000 euros que afecta a 18 facturas que habrán en períodos de facturación dende abril a outubro de 2023, que incorren en irregularidades derivadas nos casos pola ausencia de consignación orzamentaria ou ben que as obrigas poden sobrevir sin suxeición a normativa contractual ou incluso pola concorrencia destas dúas causas. Pois ben, non entendo como non se tramitaron todas estas facturas xuntas aproveitando o REC do mes pasado e non andar así aos poucos, de maneira que se liquide dunha vez a débeda con esta entidade, a ver se este é o último REC con este obxecto. Outra vez abonando a facturas con máis dun ano de demora. Non imos a obstaculizar o pagamento das prestacións efectivamente realizadas e imos a absternos. Grazas, señora Ferreiro. Tempo para a réplica, señor César. Ben, antes de máis, agradecer o apoio do Partido Socialista, que na intervención anterior tampouco me deu tempo de agradecerlle para o apoio do punto anterior. E comentar que, con respecto ao que di a señora Ferreiro, pois que estas facturas facían parte dun expediente diferente do traído no pleno do mes anterior. Son facturas que foron devoltas porque viñan mal no seu momento. As facturas todas estas de suministración de enerxía eléctrica teñen unha complexidade na súa comprobación e conformidade da factura que a veces trae estas incidencias, non? Que facturas que se registran, que teñen que ser devoltas e a empresa as registra pois cando considera cas correccións que se propoñen, non? Lóxicamente, hai que evitar este tipo de expedientes e neso estamos traballando. Este Concello leva moitos anos traendo este tipo de expedientes a pleno e, lóxicamente, a vontade deste Goberno é ilo reducindo e, se puderamos, eliminalos. Eso é no que estamos traballando. Moitas grazas. Grazas. Non sei se a señora Val non quere intervir. E señora Ferreiro, tampouco. Pasamos á votación, señor secretario. Recoñecemento extrajudicial de créditos por gastos derivados do contrato coa empresa Endesa Energía Sociedade Anónima Unipersoal por importe de 81.077 euros e 71 céntimos. Votos a favor. Grupos municipais do BNG, Compostela Aberta e Partido Socialista. Votos en contra. Non hai. Abstencións. Grupo Municipal do Partido Popular. Apróbase a proposta. Pasamos ao seguinte punto. Trátase dun recoñecemento extrajudicial de créditos e recoñecemento de débedas pola prestación do servizo de asistencia nos procesos previos á liquidación dos prezos públicos ás persoas usuarias dos servizos xestionados desde o Departamento de Educación e asistencia na resolución das incidencias que se produzan cos usuarios como consecuencia do proceso de liquidacións, período de agosto a novembro de 2023. Ten a palabra a señora Luzao. Bueno, moi bo día a todos e a todas. Non me vou estender moito, pois aínda tratamos este tema no pasado mes de maio, cando trouxemos a este pleno o levantamento de reparo de varias facturas deste contrato do pasado ano 2023. Daquela quedaron pendentes estas facturas que traemos hoxe, as que van de agosto a novembro, e que suman un total de 3.593,70 euros. As facturas correspóndense
a un servizo esencial de apoio na recollida, verificación e sistematización dos datos das persoas usuarias dos servizos do Departamento de Educación. Un servizo realizado no exercizo económico 2023, facturado tamén no 23, pero que non acadara a fase de recoñecemento da obriga no período establecido, polo que procedeu, por tanto, agora iniciar a tramitación dun expediente de recoñecemento extrajudicial do crédito para proceder a pagalas con remanentes do pasado exercizo. Ademais, tal e como comentamos cos portavoces ao inicio do pleno, tamén traemos a este pleno a proposta de levantamento de reparo de intervención que se incluiría no punto 1 da proposta. Como falamos xa no mes de maio, a intervención municipal considera que este gasto debería terse imputado a política de gasto 93, que comprende todos os gastos correntes á administración financeira da entidade, e non a política de gasto 32, tal e como se fixo, que comprende os gastos derivados dos centros e institucións de ensinanza e os seus servizos complementarios. O traballo feito por esta empresa é un traballo propio de asistencia técnica e asesoramento ao Departamento de Educación, é dicir, a empresa non fai traballo nin de recadación nin de liquidación de prezos públicos, polo tanto, sendo un traballo de apoio ao Departamento de Educación, entendemos que quen ten que xestionar o contrato é na política de gasto correspondente aos servizos educativos onde se ten que poñer. Por iso, pois nada, traemos a proposta hoxe a este pleno, perdón, como dicía, de levantamento do reparo e tamén da aprobación, disculpade, do expediente de recoñecemento extrajudicial para proceder a recoñecer a débeda contraída co terceiro polo importe, como dicía, de 3.593,70 euros. Nada máis, moitas grazas. Grazas. Polo Partido Socialista, señora Abal. Nada, simplemente decir que vamos a votar a favor deste punto e, de algún modo, pues, bueno, reiterar unha vez máis que se proceda a dar cumprimento a ese acordo plenario do grupo proposto polo Grupo de Socialista de que se avance na parametrización de estes ingresos que resolverían moitos dos problemas que están a ter a día de hoxe, sobre todo se acabe isto máis importante, se avance pois na tramitación da bonificación, no sei canso da exención dos prezos públicos aplicables ao servicio de comedor e madrugador que se presta dende o Concello. Polo demais, vamos a votar a favor destes puntos. Grazas. Polo Partido Popular, señor Rubio, sí. Nada, moi breve. Ao final estamos ante, bueno, pois outra falla na xestión, podríamos decir, pagase outra vez de novo tarde a unha empresa. Vou recordar o dato que daba antes a miña compañeira Rosario, de 92 días de media de pagamento en maio. Quedome cunha frase que decía a señora Louzao nos primeiros plenos, que era: nos non viñemos aquí para que todo sea igual, senón para que cambien as cousas. Non sei se ese cambio faltou precisar se era para peor ou para mellor. Digo para peor porque ao final non se respetan os acordos plenarios, como acaba de recordar a compañeira Marta Abal, porque o 21 de decembro de 2023 o acordo plenario que se acordou por unanimidade neste pleno era a exención e bonificación para o curso 24-25, é dicir, para este curso, e xa quedou claro que non vai a ser posible facer esa bonificación ou exención nos servizos de comedor escolar por parte do Concello. Págase tarde a empresa de xestión dos comedores escolares, págase tarde a empresa que fai que comproba que o que se paga corresponde ca factura. Despois, para facer esa comprobación, non sei se hai algo que se pague a tempo no Departamento de Educación no Concello de Santiago de Compostela. É unha dúbida que teño. Non imos falar tampouco da Ludoteca de Fontiñas, non, de María Miramontes, que tamén creo que teñen un retraso grande no pagamento dese servizo. Reiterar que gustaríame que se cumpliran os acordos plenarios, exención e bonificación para o curso 24-25, que non chega, pero que en algún momento sexa, o que tamén se acordou o 29 de xaneiro do 24 a licitación dos servizos de limpeza e conserxería deste Concello nos centros de educación infantil e primaria. O noso voto será de abstención. Moitas grazas. Grazas, señor Rubio. Ten a palabra a señora Louzao de novo.
Bueno, evidentemente viñemos a traballar para que as cousas melloren, que entendo que o que se nos pide na sociedade e que entendo que o que todos que estamos neste pleno queremos. Asegúrolle que se cambiaron cousas para mellor, por exemplo, pois xustificamos a subvención de comedores, que era algo que non se viña facendo, a subvención de comedores coa Xunta. Asegúrolle que costou moito conseguilo, como dicía antes a compañeira Marta Val, a situación da estrutura do Concello é bastante precaria e dentro diso a do Departamento de Educación creo que somos todos e todas coñecedores de que aínda peor. Estamos traballando para facer cambios aí, como saben tamén nomeamos unha nova dirección de área que traballará nese sentido e como xa indiquei daquela e insisto, para poder facer eses cambios fai falta unha ordenanza, estamos traballando na ordenanza, traeremos a pleno a ordenanza para mellorar tamén nesa cuestión. Moitas grazas. Señora Abal, non sei se quere intervir, non? Señor Rubio, non? Pasamos á votación daquela, señor secretario. Recoñecemento extrajudicial de créditos e recoñecemento de débedas pola prestación do servizo de asistencia nos procesos previos á liquidación dos prezos públicos ás persoas usuarias dos servizos xestionados desde o Departamento de Educación e asistencia na resolución das incidencias que se produzan cos usuarios como consecuencia do proceso de liquidacións período agosto a novembro de 2023. Votos a favor? Grupos municipais, BNG, Compostela Aberta e Socialista, votos en contra, non hai, e abstencións. Grupo municipal do Partido Popular, apróbase a proposta. Moi ben, pois con isto rematamos o pleno. Como se abre un período de vacacións, moi boas vacacións a todo o mundo, bo descanso.